De paixóns. A conexión túa doxe, Alba, vaille gustar moitos afeccionados á hípica, os cabalos. Contanos, Alba, onde estás, con quen e que cuidados require? Que maravilla, que maravilla. Pois mira, Bernardo, presento-vos a Brisa, esta fermosa egua, pois que, claro, necesita uns zapatiños novos e para eso precisa a axuda do ferrador. E teño por aquí a Pedro, que tal? Bo día, contanos que o que estás a facer. Pois nada, poñéndolle unha ferradura a esta yegua, facéndolle o mantenimiento e vamos agora a poñer ya en quente, presentar ya. Pois dalle, mentras nos vas explicando como é este traballo, voume ir por aquí, porque claro, Pedro, isto é un traballo, entendo que é duro, non? Demasiado duro. E por qué? Todo físico, bueno, xa vedes, agachado, doblándose. E mira, vas de cambiar a ferradura, cada canto tempo hai que facelo? 6-8 semanas se debe facer. Entonces hai que recortar o casco, preparar a ferradura e despois clavarlla, claro. Isto é como poñerlle uns... Ai, Dios mío, pero eso non lle está a doler, Pedro. Tú ves que se queixa? Ai, non sei, No, para nada. Claro, estaba dicindo, isto é como poñerlle uns zapatos novos, ou arranxalos. A medida. Facerlle uns zapatos á medida, exactamente á medida. E agora xa temos preparada e vamos a clavar. Pois, veña, dalle ti mentres por aí. Pedro, dicíasme, compañeiros, claro, estamos a dicir que é un traballo duro, e dicíame Pedro, teño por aí un mandil por se alguén se anima. Que pasa con estes dos ferradores? Ninguén quere traballar? Hai un mandil ou dous incluso, e o que queira probar, que veña. É duro, demasiado duro. Claro, porque precisas de moito esforzo físico, e dureza tamén, non? Prácticamente é todo físico. Despois da destreza que ti teñas, cas maus e cos ollos, é todo físico, todo pasa por ti. Non hai nada no que poida sujetar o cabalo, non. Claro, estamos... Ti vai seguindo, estamos vendo aquí a Brisa, pois que é mansiña, pero supoño que algunha vez atoparaste con algún cabalo, pois que non lle está facendo moita gracia, non? Mira, Mao. Eso xa non lo di todo, compañeiros. Simpático, un potro que, bueno, que pasou por encima de min como igual que nada. Non lle estaba gustando o zapato? No, simplemente estaba arreglando os cascos. Eso que o que estás a facer agora, que contanos? Atarlle os cordos. Clavando, para isto utilizanse clavos e fijándolle a ferradura no casco. E xa está, para ir a botar uns bailes, unhas carreiras ou o que sexa, non? Bailar bachata. Bailar bachata, pois nada, Pedro, deixoche por aí, compañeiros, e vos quedades aí con Brisa, pois que, como di Pedro, pois xa ten os zapatos para ir a bailar a bachata. Grazas, Alba. Brisa, que xa ten os zapatos. É sempre unha maravilla, non? Ver traballar a estes profesionais que fan un curro tan necesario. Tan duro e que agora xa non hai que nos sustituya, ese é o problema, como tantos outros oficios que se están perdendo tamén, pero son necesarios. Manel, aquí non paramos de dar ideas no termómetro. Outro día dicía Pepo, claro. Sí, pero é depois que dixe Bernardo do que vale ter un cabalo, buah, depois nos queixamos dos fillos, como para ter un cabalo. Pois parecido a un fillo, case calquera animal doméstico, ao final é unha responsabilidade, se non queres non o pero eu teñas. teño dúas gatas, non me gastan nin a mitad que me gasta o cabalo. Desde logo, pero o tamaño, O tema é que este permite tamén practicar un deporte, ¿no? Que é un deporte moi chulo porque é vinculado coa natureza, pero que gozar do propio animal, non? Dese reventalo, vínculo. porque ti que eres menudita, tal, montas, te imagínate eu encima do cabalo, lo reviento. Escolles unha boa raza, un percherón e xa. Eu vexo perfectamente. Un bon percherón. Bueno, por certo, que Brisa quedaba xa lista para bailar bachata, e o dixeron, bachata e o que toque...